Non é o actor Adrien Brody, é Xosé Velo, Pepe Velo, unha vida de película. Cando os rapaces ven a operación, non? E ven as imaxes do que se montou no Santa María e de que 24 homes tomaran un barco con 1000 persoas a bordo, pois alucinan, non? E dicen, coño, como é posible que esta historia non se coñeza máis? A fascinación por esta figura levou a ser o Brasil. Ali recuperou e trouxo a Galicia o arquivo de Velo. Velo nacera en Celanova nunha familia moi conservadora, pero tirou polo antifranquismo, con consecuencias. Acababa de ser torturado con Mariano Otero Castelao, fuxiron a Portugal, ali os trincou a PIDE, gracias a Rómulo Gallegos que lle consigue un pasaporte de emerxencia, poden sair cara a Estados Unidos primeiro, despois cara a Venezuela. E ala vai o galeguista, o político, o poeta, o profesor, a establecerse no exilio. Director do principal colexio privado que había en Caracas, o sea que ele xa podía acomodarse nesa situación e tal, non, pois ele xa estaba aí argallando a operación do Santa María. O Santa María transatlántico da emigración adoitaba facer a ruta Vigo-Lisboa, Canarias-Venezuela, Miami-Vigo. Pepe Velo, que creara en Caracas o Directorio Revolucionario Ibérico de Liberación, desenvolveu o plan. A súa idea era chegar, coller o barco e irse a Guinea, Fernando Po, e de ali ir levantando pequenos focos de insurrección cara á Península Ibérica. Esa era a idea tan ambiciosa, neso era un Quixote, non? E 24 comandos do drill, 12 españois e 12 portugueses, toman o Santa María. Estes eran os dous, digamos, os dous máis militares, non? Soutomaior e Galbao. Era o 22 de xaneiro de 1961. Había 3 persoas ali na ponte de mando naquel momento e alguén co dedo lixeiro dispara, entón hai un tiro, hai un morto e hai un ferido, non? E Velo impón o seu humanismo. Aquilo significaba dicir adeus ao plan de levar o barco a Guinea. Era moito máis importante desembarcar o morto e o ferido que seguir, digamos, a operación. E rumbo a América. E xa comezan a navegar en zigzag para tratar de que non os sigan. Hai un motín a bordo do barco, non? Porque a xente está moi nerviosa, hai avións sobrevoando, facendo voos rasantes a través perto do barco, barcos, a armada, tal, non sei que, os americanos, e entón a xente se pon moi nerviosa. E parece que Velo usa a arma que il tiña, que era a palabra. Esta é a mítica foto onde ele está dando discurso para tratar de aplacar. Non ves, ele en ningún momento leva galóns. A bordo aclara Velo que o único obxectivo é denunciar internacionalmente as ditaduras española e portuguesa. Velo estivo durante anos estudiando Dereito Internacional Público e Privado, por exemplo, para que a operación nunca fora considerada un acto de piratería, senón un acto político. O Santa María pasa a chamarse Santa Liberdade. Unha operación na que 24 homes tomen un barco con 1000 persoas a bordo, non? E poidan estar durante 12 días nas primeiras páxinas dos xornais de todo o mundo denunciando que hai dúas dictaduras ibéricas, que no ano 1961 Kennedy, a primeira rolda de prensa que dá como presidente do goberno de Estados Unidos, ten que falar deste acontecemento. Finalmente, o Santa Liberdade recala no Brasil. Son recibidos como heróis no porto de Recife, milleiros de persoas esperando, e toda a opinión pública internacional desperta unha corrente de simpatía extraordinaria. Este é o barco chegando a Recife, mando de música. Xosé Velo viviría no Brasil ata morrer aos 55 anos, deixando 3 fillos e viúva. Jovita, a pesar da vida que levaron e tal, se volvera a nacer e tal, le dice, eu volvería a facer o mesmo que fixen. E esta era unha desas historias que se perdían no laberinto do exilio e que había que recuperar. Loito do vento, vontade sempre verde, escribiu Xosé Velo.